Difundir o papel da muller como axente activo da resistencia durante a Guerra Civil Española e a Segunda Guerra Mundial e a finalidade de Mulleres Resistentes, o novo proxecto da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica. Un coloquio no que participaron familias de mulleres que loitaron contra o fascismo, precedido dun encontro con investigadoras, foron os actos desenvolvidos esta fin de semana no Vello Cárcere, o abeiro desta iniciativa. A base do proxecto é unha exposición que reflicte a loita de milicianas, políticas, voluntarias e mesmo guerrilleiras, un percorrido documental e fotográfico que conecta a resistencia en España con Francia, Italia e Alemaña. A exposición internacional itinerante, financiada pola Unión Europea, pódese visitar ata o día 5 de xaneiro en Lugo, no Vello Cárcere.